Cristina Campero, fíxate, se alquila, non te animas? Si tuvera Ahora que tempo, tes un pouquiño de tempo libre, non? sí, bueno, está bastante complicada a cousa. Como está Pero sendo os primeiros días no Parlamento de Galicia? están sendo de moitos nervios, de moito. Os inicios son complicados sempre. Entonces, bueno, son momentos de nervios, son momentos de aprendizaxe, de situarse, de acomodarse. Entón, O de entregar acta creo que foi un momento moi especial, pero xa o de estar no pleno do Parlamento do pasado martes, eso deu ser dun subidón eso, brutal, non? claro, empezamos as mans, os pés, as pernas, todo Como foi ese momento? Contanos así, pero único, minuto a minuto. É dicir, inolvidable. chegache ali, con quen estabas, Na, como chegache ao Parlamento, quen te acompañou, como te os explicaron? compañeiros, como entramos 4 compañeiros de Ourense, pois xa quedáramos ali no Parlamento, xa vas ao grupo popular, e desde aí xa empezamos a ir os 4, mirar os nosos sitios onde nos tiñamos que poñer. Bueno, tamén anduvemos con presas porque fixamos unha foto antes de entrar ao pleno, que vai ser a que quede no Parlamento. E despois xa entre os 4, pois cuadronos xuntiños, entonces estábamos así entre os 4 dándonos consellos. Tiñamos a Luís Ferro, que é o veterano que nos iba indicando por aquí, por ali. E, bueno, un apoio total e absoluto desde o Grupo Popular, unha maravilla. E no momento de que dixeron o teu nome, non? Había que prestar xuramento. Como foi? Que sensación viviche? É dicir, ou de quen te lembrache, que foi o primeiro, ese fogonazo que a veces se nos dá cando vivimos situacións moi emotivas, moi especiais, en quen pensache, Na que miña, sentiche? na miña familia, indudablemente os primeiros nos que pensei foi neles, e do lugar do que eu veño dun pobo moi pequeniño, pero tan pequeniño que só actualmente vive a miña irmá. Entonces, bueno, eses recordos que non tes que ser fillo de para chegar aí. Eso foi o máis emocionante. Para mí é o máis emocionante que non teñas, que non digan, no, é que ten a fulanito ou menganito que a meteu aí. No, mira, cheguei aí por méritos propios e porque o partido confiou en mí, evidentemente. Evidentemente non quero por nin son quen para facelo, por en cuestión ningún currículo, non? Pero sí que estamos moi acostumados a ver no Parlamento, ou tanto no galego como no nacional, xente con extraordinario currículum, moitos que levan moitos anos precisamente na vida pública, pero sí que moi pouca xente que ao mellor coñeza tamén como podes coñecer ti o que se vive no día a día, non? Pola túa experiencia, é dicir, dende gandeira ata estar como autónoma representando un local, logo estar loitando contra unha das verdadeiras lacras de Galicia, é dicir, sí que é unha verdadeira representante de que o que se coce a nivel mundano, podémoslo decir así. Sí, aí foi onde o partido quixo lle dar unha volta de imaxe ao partido e por eso está metendo xente que da pé, non xente que teña un currículum brillante, espectacular, sino que sea xente da pé que coñeza e despois que estea en contacto cos veciños, que sepa as súas inquedanzas e que os defenda, porque ti para defender un problema tes que saber cal é o problema. Entonces, aí é onde se centrou o partido e por eso estou aí, se non non estaría, desde logo. Levas un caderno azul e vas anotando xa as cousas que che van pedindo, porque supoño que xa algo che pasaría, non, nestes últimos días, non? Sí, bueno, eso xa, desde que entrei no goberno en Xinzo, nadie confiaba en mí e agora dime, vales a pena, vamos contigo o que necesites. Entonces eso sí que os vou anotando. Por agora ainda non teño necesidade de un caderno, por agora a miña cabeciña dame pa todo ou pa casi todo. Como está sendo o teu día a día agora? É dicir, como vai ser a xenda de Cristina Campero? Porque xa deixache, evidentemente, de traballar como bombeira forestal, non? Sí, desde o día 26 teño a credencial de deputada. Traballei ese fin de semana, ainda fui traballar o meu traballo, entonces desde o día 29 sí que xa collín a excedencia porque era incompatible.
E o día a día por ahora está no aire, porque aínda entramos moitos novos no Parlamento, entramos 9 xuntos, entonces eso conleva a reestruturación de comisións, entonces aínda non temos claro que días temos que ir fixos, entonces, por exemplo, esta semana houve que ir toda a semana. Semana que ven, pois xa aínda non temos a xenda de que día teño que ir. Para o mes de xuño xa temos aí un pouco E máis. tes a confirmación de que vas a estar integrando unha das comisións? Por ahora, seguramente que en medio rural que sí, pero vai haber reestruturación, entonces, porque aínda falta xente tamén por entrar. E iniciativas que teñas xa pensadas nesa cabeciña? É dicir, cousas que sabes que hai que levar ao Parlamento, que se debatan para que poidan mellorar a vida da xente da Limia? O casco antigo de Xinzo, eso sin lugar a dúbida. Por onde estamos, non? É que se Sí. pode ver que, en fin, que, Sí, como decía un compañeiro teu concelleiro, eran as famosas pedras de avalar, non? sí. Esa vai ser unha das primeiras reivindicacións. Sí, para min sí. É pois a unión de todos os concellos da Limia, porque a unión fai a forza. Eu creo que aí é onde temos que, en conxunto, xuntándonos cos alcaldes de toda a comarca, é onde temos que facer a forza e que queremos a nivel de comarca todos en conxunto. Crees que pode perigar esa aposta tan decidida que tiña o anterior conselleiro e xefe teu, como lle dixeche algunha vez, Sí. José González, o regadío da Limia? Eu creo que non, porque a nova conselleira asumiu as competencias de José, os compromisos de José. Sí que hai un poquinho de preocupación no sector, non? Porque se vía a José González moi sí, implicado pero con esta todos comarca. os inicios, como decía, son complicados e é un megaproxecto moi importante que bueno, que hai que ir perfilando e que eu confío en que poida salir ben. Sí. Sí, porque a Xunta ten un compromiso ca Limia e no momento que a Xunta aquí un compromiso eu creo que van a cumprir. E a nivel municipal, como vai ser esa fórmula de compaxinar o teu papel no Parlamento coa concellería? Pois, Porque é unha das concellerías máis activas, non? Como se lle teño que quitar horas de sono. Eso non vai ser un impedimento para que eu estea como estaba hasta agora. Temos algún proxecto xa en mente para aquí, para Xinzo, a nivel de concellería, me refiro? Na concellería o máis importante é esa rehabilitación do pabellón, que é a miña, e despois facer certas actuacións na piscina e nos campos de fútbol. É unha pista de atletismo que é moi necesaria. Como resultou esa modificación das taxas da piscina municipal e climatizada? Bueno, por agora ainda non entrou en vigor hasta o verán, pero son necesarias antes que se peche. É asumible e necesitamos, sinceramente é unha necesidade moi grande para reducir costes tamén. Despois deste, podemos dicir, meteórico ascenso, ou máis que meteórico, veloz ascenso, non? No que é a carreira política, que hai outra xente a que lle levou bastantes máis anos, tiveste deixando algún día ou tes algún tipo de aspiración posterior? Refírome, por exemplo, non sei, a política municipal. Non, eu voume deixar levar. O que tanto a min personalmente mo pida nese momento, e senón a mans do partido que les decide. Pero voume deixar levar, teñome deixado levar pola corrente e vou seguir nesa liña. O tempo pon cada cousa no seu sitio. Non vamos a forzar nada, nin a decir non a nada. Se me sinto cómoda nese momento e o partido quere que eu tome outras rendas, pois tomas. Se non pasa nada. Digo, porque a xente que entra na carreira política despois o mellor acaba optando tamén outro tipo de responsabilidades, non? Ben a nivel executivo, nalgúna secretaría xeral, nalgúna dirección xeral, ou mesmo mellor, pois, optando a integrar outras listas, non? No Parlamento de España, por exemplo, non sei. O que nese momento, non sei, hoxe por hoxe xa é bastante reto que me estou enfrentando como para pensar no futuro en algo máis. Para min xa é un reto moito máis que grande para min este. Entonces,
Moi ben, pois nada, un placer falar ca nova deputada, fixo que por 4 anos, que non vai haber xa ningún tipo de modificación, a menos que teñas ao mellor algún tipo de responsabilidade ulterior, non? No, Non, eso está totalmente descartado. sí. Sí, sí. Bueno, entón seguimos te vendo como concelleira de Xinzo. Sí, por suposto que sí. Hai concelleira para moito tempo.